O pabillón municipal Agustín Mourís acollerá esta vindeira fin de semana a segunda fase do Campeonato Galego na categoría regional. A cita está organizada polo Club Noia Patín, coa colaboración da Federación Galega de Patinaxe, o Concello de Noia, a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, a través de Deporte Galego. Participarán ao redor duns 300 patinadores, chegados dende diferentes clubs de toda Galicia, dende a categoría Levín ata a Senior. E a modalidade en competición será libre. Unha fase de categoría regional na que se compite na modalidade libre e na que vai haber sobre 260 patinadores ou máis a nivel autonómico, veñen das 4 provincias. A modalidade libre e está repartida en seis categorías, desde Alevín, desde Benjamín hasta a categoría senior. Dende o Concello, que colabora tamén coa actividade, destacaron a importancia desta cita e a labor que desenvolve o Club Patín Noia, facendo ademais unha chamada a asistir ao pabillón para poder disfrutar desta competición. E agradecerlle ao Club Noia Patín que desde fai uns anos pois comezamos coa organización destes eventos deportivos que eran poucos os que había ata que o club se fixo cargo da directiva, a directiva do club se fixo cargo de levar un pouco adiante este club, de facelo medrar e que cada ano sigue medrando e organizando cada vez máis probas aquí no noso concello, o cal nos enorgullece. Esperamos que a xente se anime a vir a ver este deporte que está en auge, sobre todo no noso pueblo, e que veñan a disfrutar destes pedazos deportistas que temos, que seguro que van a facer moi ben.